Quintela de Humoso é unha pequena aldea do oriente ourensán, moito máis preto de Zamora que de Ourense, un lugar ubicado nun enclave único no que non hai máis de 30 habitantes, pero que agardan con entusiasmo a chegada da comparsa. A comparsa é unha das representacións do entroido típica das aldeas de Viana, perdida durante anos, pero que se recuperou en 2019. A primeira é a ronda, que consiste nun pasacalle na que os esquileiros e os músicos dan unha ronda pola aldea, tamén o resto de figuras que hai. Logo veñen os brindes, que son versos dedicados á xente, co fin de que dean un donativo para a comparsa para sufragar os gastos de vestiario, porque todos os anos sempre hai gastos porque se cambia a obra segundo as cousas que acontecesen. E por último a disputa. A disputa é unha obra de teatro na que se abordan normalmente os temas que aconteceron ao longo do ano e logo dentro desa disputa sempre hai unha parte na que os esquileiros, os de esquilas, intentan conquistar a señorita. Pero logo hai unha peza, digamos, de teatro máis libre que se basea no que aconteceu ao longo do ano. Na comparsa sempre están presentes o director, que é quen fai o brinde, o payaso, a señorita e os dous de esquilas, unha figura anterior, o boteiro. Si, os boteiros de Viana nacen nos 80, cando as comparsas que se perderon polos anos 90 empezan a ceder os traxes. Non sei moi ben como foi o proceso, pero sí que sabemos que xente que tiña traxes de esquilas nas aldeas cedeullas e así comezaron a sair os boteiros en Viana. Boteiro é unha palabra da zona oeste do concello, o sea, non ten nada que ver. Se lle preguntas a alguén vello das aldeas polas comparsas nunca escoitarás boteiro, ou diránche que é unha palabra que veu despois, que forasteira. O original, os documentos máis antigos que temos son fotografías, como esta, por exemplo, do Cado, esta do 65, esta en branco e negro, onde os de esquilas levaban incluso camisetas bordadas, porque non había naquel momento cintas, ou incluso chegaron a levar fabas, edras, decoraban co que houvese. O importante é que os de esquilas cada ano estrenasen unha camiseta. Os de esquilas son galanes que intentan conquistar a señorita, de aí que levan o da corbata e a camisa. O ir para Viana, isto queda un pouco difuminado, non se sabe. Entonces hai xente que a deixa de poñer porque lle incómoda, porque lle molesta, pero claro, é porque perde o contexto da obra teatral, entón perde un pouco o sentido. Pero o traxe original é como o que levamos nos agora mesmo. Incluso tamén os guantes eran imprescindibles para non coñecer a xente polas maus. Pensade que a xente nas aldeas trata, se coñeces, entón a maneira de que non te recoñezan é taparte totalmente. Incluso as pantallas cambiábaselle todos os anos o papel ou remozábase. O importante era sorprender sempre. Entón, intentaban cambiar as camisetas cada ano, facían, desfacían, as pantallas o mesmo, para non ser recoñecidos. As comparsas só saían 5 días, desde os xoves de Comadres ao martes de Entrudio, cando remataban coa representación na súa propia aldea.